dende o mar de Kenia, aquí no Océano Índico, teño unha mensaxe para os chavales do Emilia. Chavales, chavalas, hai que falar galego. Espero que o pasedes ben o día 17 de maio, que é o día das letras galegas, o día das nosas letras. E sempre, sempre intentade falar galego, nunca o perdades. E se non falades gallego, é igual. Veña, un saúdo. Son Carla e estes son meus pais, Rosa e Carlos. Dende Fisterra, nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, son Abraham Cupeiro e eu falo galego. Eu son Manu e quería decirvos a todos os nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, cuidemos do noso, falemos galego. Nenos, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenas e nenos do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Eu falo, escribo e tamén encesto en galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia Pardo Bazán, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego, non olvidedes. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenas e nenos do Emilia, falade galego. 2, 1. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenas e nenos do Emilia, falade galego. Meu fillo Aquiles e máis eu falamos, lemos, escribimos en galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos do Emilia, falade galego. Aquí estou en Noia con María Mariño. Neno e nena do Emilia, falade galego. Nenas e nenos do Emilia, falade gallego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Bicos. Nenos e nenas do Emilio Pardo Bazán, falade galego. Son Berta, aprendiz e mestra da educación infantil e invítovos a todas as nenas e a todos os nenos do Emilia Pardo Bazán a falar galego, biquiños. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenas e nenos do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Rapazada de Emilia, o judo é un deporte que se practica en todos os países do mundo, pero nós temos unha ventaxa, que sabemos galego. Rapazada de Emilia, falade galego! Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia Pardo Bazán, o idioma galego hai que escribir. Falado, e sobre todo, falado. Neno e nena do Emilia, falade galego. En Berlín tamén se fala galego, así que nenos e nenas do Colexio Emilio Pardo Bazán, falade galego. Nenas e nenos do Emilia, Falade galego. Hola, son Belén, monitora de infantil deste fermoso colexio e nenos e nenas do Emilia pídevos falade en galego. Dende Tenerife. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Feliz Día das Letras Galegas. As miñas nenas
E os meus nenos Emilia falado en galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego. Nenos e nenas do Emilia, falade galego.